Coa celebración do Día Mundial das Enfermidades Raras conclúe febreiro, o mes dedicado a concienciar e sensibilizar sobre doenzas pouco frecuentes. Unha data na que a Federación Galega de Enfermidades Raras reivindicou a aplicación de medidas que garantan a atención integral dos pacientes, no acto celebrado en Lugo co apoio do Concello e da Deputación. Temos que seguir apoiando, visibilizando e, sobre todo, demandando que a sanidade pública trate a esta xente. Creo que é moi importante. A sanidade pública hai determinados aspectos que os ten olvidados, polo menos en Galicia, como é a saúde mental e as enfermedades raras. É moi importante que o diagnóstico sea moi rápido para poder tratar esas doencias e, en algúns casos, de difícil tratamento, que a investigación siga avanzando para darle unha solución a esas persoas, 3 millóns de españois conviven con algunha das 7.000 enfermidades raras diagnosticadas no mundo. En Galicia son máis de 200.000 as persoas afectadas, tan só un 6% conta cun tratamento específico. De verdade que se está avanzando, pero temos moitas familias aínda no proceso de anos na búsqueda de diagnóstico. Temos a familias, só un 6% das enfermedades raras teñen acceso a un tratamento concreto, co cal nos queda moito por facer. Dar visibilidade a todas elas é o que dá sentido o lema Persoas elixido este ano pola Federación Española de Enfermidades Raras, que agrupa a un total de 450 asociacións do país.